Acompañada do alcalde Xosé Ramón Romero, a deputada delegada de Mar e Medio Rural na Deputación da Coruña, Cristina Capelán, mantivo esta mañá unha rolda de contactos con representantes de distintas entidades do sector do mar na localidade, como é o caso da Confraría de Pescadores, a Asociación de Mexilloeiros de Cabo de Cruz e a Cooperativa de Mariscadores Ría de Arousa. Alí escoitou de primeira man as súas principais demandas, nun momento no que o sector non está a atravesar por unha boa situación. Capelán trasladoulle o apoio do organismo provincial, que segundo ela se podería materializar en varias liñas de axuda, unha delas específica para confrarías e agrupacións de mariscadores, a que se destina €500.000. Dende a Diputación temos unha liña específica para o tema de confrarías e asociacións de mariscadoras, que conta cun orzamento de €500.000 e, bueno, un novo eixo que probablemente vayamos a abrir para a exaltación do produto, con un orzamento de 150.000, co que, bueno, intentamos, pois eso, axudar na medida do posible, e a pesar de que non é competencia da Diputación, pois a estas confrarías, non, para ben para o pago do persoal ou ben para actividades que eles realicen nesa cofradía e bueno, pois un pouquiño estar aí, non, estar ao pé do cañón, e creo que todas as institucións deberíamos pois máis en estes momentos, non, mirar por axudar a este sector tan importante para Galicia, tan importante como bueno, en Boiro, no concello no que nos encontramos. O alcalde referiuse tamén a outra das demandas que lle trasladaron nas distintas reunións, neste caso dirixida á Consellería de Educación, referida á creación na localidade dun ciclo específico en aquicultura para formar a potenciais traballadores no sector. Demandas que nos están trasladando, que xa nos o ano pasado trasladamos á Consellería de Educación e a formación específica en aquicultura, non? Nos o ano pasado xa ao Conselleiro trasladamos esa problemática que non temos relevo nestas profesións. Temos un centro de formación profesional aquí en Espiñeira e, bueno, estamos constatando a demanda que nós estábamos facendo xa ano pasado. Estamos traballando para volver a levar esa demanda e é algo moi necesario, non? Quer dicir, formar a potenciales traballadores neste sector, non?